de ecohéroes de Centieira, capas, nada, e reciclaxe, todo refugallo, todo. Cápsulas de café, todo recortable, tomo a temática do cole para que as familias non teñen que gastar moito carto nos disfraces dos nenos e nenas. Por suposto que actuaremos, levamos temas propios, bueno, versións propias, como todos os anos. Bueno, esta niño levamos unha canción de Gris e algunha modernita tamén pos nenos. Viva o Trollo de Pene, viva a comparsa de Centeiras e esperemos que disfrutedes este tema que vos traemos. Gracias. Sí, a ver, nós temos a sorte de contar cun cole que, aínda que é pequeniño, as familias están encantadas de participar. Este ano somos 104 persoas, entre nenos e pais. De hoxe, que disfruten os nenos, sobre todo. Que os nenos teñan en riba do escenario, que canten, que bailen, e por aquí pola rúa, que disfruten. Aparte, temos un día estupendo que non chove este ano, e disfrutar moitísimo con eles, sobre todo cas crianzas. Ontro de Feno do mellor que hai. Aquí nos no cole, pois nada, hai moita festa a fin de curso, o magosto, moitísimas, pero o Entroido é o Entroido. Non hai comparación con nin con Ferrol, nin con ningún lado.